Eles vanos interpretar dúas pezas. De primeiro, un encadenado de Santardán e Fandango de Leirado. E para rematar, Jota de Forcarei. E ao lado desta plaza do Obradoiro en Santiago de Compostela, baixo os soportales, polas rúas, pois ensayando, ultimando os seus últimos movimentos e evidentemente pois acompañando o público que está nos arredores desta zona, deste casco histórico de Santiago de Compostela, disfrutando deste Festival Internacional de Folclore Galego que lles ofrecemos dende Galicia Televisión. Ben, pois aí estaban cos aplausos do público os componentes da Casa Galega do Hospitalet, o grupo Bretema, que levan funcionando, levan camiñando coa música galega dentro do ano 1987, actuando en numerosos concursos tanto fora como dentro de Galicia. É unha pena que non podan vostedes estar aquí, que o teñen que ver pola televisión, porque realmente chamaríalles a atención a cantidade de xente entre o público que está disfrutando en vivo en directo deste Festival Internacional de Folclore Galego, a cantidade de público que coas súas pequenas cámaras digitais pois están grabando, supoño que para lembrarse como un dos grandes recordos da celebración deste festival, pois esas imaxes onde salen os seus familiares, os seus amigos, os queridos, os conocidos, e donde evidentemente pois a música é protagonista, a música con esta Jota de Forcarei que nos sigue traendo a Casa Galega de Hospitalet, ou se prefire, chamamos polo nome do grupo, o Grupo Bretema.
aplausos de público e así rematan a participación do grupo Bretema neste Festival Internacional de Folclore Galego que forma parte dese acto final do cuarto día da Galicia Exterior.